levar os seus equipos ata o cuarto posto. Nunha primeira parte de imprecisións, a mellor ocasión foi para Yuri, pero o seu remate marchou alto. Na segunda metade, o conxunto visitante comezou meténdolle medo á parroquia ferrolana con este man a man que salva Reguero ante Xavi Moré. No minuto 22, o porteiro dos ferroláns foi providencial novamente e salvou o 0-1 con esta dobre parada ante a tentativa de Charles. E na seguinte xogada marcaba o Racing. O centro é de Lamatina que atopa a Nano, pero o seu primeiro remate rexeita o Sáizar. A zaga non acerta a despexar o balón e aproveita Nano a súa segunda oportunidade para facelo 0-1 cun remate de Espuela. Gran indecisión defensiva que lle custou o partido aos pontevedreses. Hemos hecho méritos suficientes para haber ganado y holgadamente. Creo que hicimos un partido de unos 80 minutos buenos y ellos uno de 10 y les fue suficiente. Conseguimos gañar a un equipo, a un rival directo. Penso que o deixamos fora da pelexa polo play-off. A sentenza puido chegar no minuto 34 con este remate de Camel, pero foi rexeitado polo Longueiro. A tensión fíxolle perder os papéis a Xosé Aurelio Gai e foi expulsado. O Racing colócase cuarto mentres o Pontevedra queda case sen opcións de acadar esta praza.